Pones al lomo, pones los puntos, sacada, cambio de línea cortada, defensa a la derecha, defensa a la izquierda, punta por la derecha, por la izquierda, punta por la derecha, estocada punta, estocada lomo. Isto que estáis a ver chamamos de regra primeira do Zhufeng. É unha secuencia de movimentos similar ás katas das artes marciais orientais, pensada para traballar a técnica, a forma e poder traballar en solitario. No blog tendes un artigo que fala máis acerca disto. E vamos agora a ver os movimentos en concreto.